A comunidade educativa do Ceipo Grupo segue en pé de guerra para lograr que a Consellería atenda as súas demandas. Tras un claustro extraordinario celebrado a pasada tarde no que a directiva do centro dimitía en bloque, os mestres acordaron intensificar as protestas. A AMPA secundou a medida convocando unha cacerolada entre as 9 e 9:30 da mañá, que se repetirá a diario ata ter resposta de educación. Hoxe empezamos con esta cacerolada que vamos a manter todos os días de 9 a 9:30 ata que haya unha solución. A solución únicamente pasa porque nombren a un titor ou unha titora, a un profesor sustituto que se encargue dese grupo, dese terceiro B. Pois vamos a seguir con esta medida, pero bueno, foi de alguna maneira precipitada onte a tarde a través de un claustro extraordinario que tuvo o profesorado sempre acompañado da AMPA nas súas movilizacións, e a AMPA decidiu pois liderar esa protesta porque dimitiu e tuvo como consecuencia tamén a dimisión do equipo directivo en bloque, é dicir, a dirección, a secretaría e a xefatura de estudios do colexio dimitiu, e ahora mesmo estamos nunha situación de interinaxe que non leva a ningún lado. Dende a Consellería alegan que o centro conta cos recursos docentes que lle corresponden e que o número de profesionais é mesmo superior ao catálogo que lle correspondería por número de alumnos. Isto é claramente un atentado á calidade do ensino, é unha burla respecto do noso colexio, e que onte se nos responda con unha nota de prensa que nin sequera nos responderon a nós, porque nós non temos aínda noticias nin de xefatura territorial nin de inspección, e que nos respondan a nós dicindo que o catálogo do colexio, que é un catálogo totalmente obsoleto dos anos 80, está xa máis que completado, porque por fin, grazas ás protestas que fixemos o ano pasado, este ano recuperamos máis personal de necesidades educativas especiais, que sigue sendo escaso, pero recuperamos ese personal que tiñemos no curso 23-24, e nos din que como recuperamos ese personal e temos o catálogo para ele superado, que son os profesores que nos corresponden por número de alumnos, que non nos van a mandar a ese titor ou titora sustituto. A incorporación do titor para terceiro non é a única demanda dos pais, que reclaman máis especialistas e coidadores para atender o alumnado con necesidades especiais, así como a mellora das instalacións e o remate de obras pendentes. Ademais, as protestas adoptarán outras medidas de presión, como unha campaña de recollida de sinaturas.